A veciñanza de Rianxo reclamou ante o centro de saúde a apertura do PAC ás 24 horas do día durante toda a semana. O ambulatorio engadiu unha enfermeira ás tardes, o que se agarda mellore a atención. As concentracións reclamando servizos completos nos centros de saúde volven a protagonizar as xornadas. Na tarde de onte, martes, o ambulatorio de Rianxo foi o punto de encontro onde a veciñanza e a plataforma en defensa da sanidade pública da comarca do Barbanza reclamaron que o punto de atención continuada deste centro de saúde este operativo ás 24 horas dos 7 días da semana. O luns empezou a traballar unha enfermeira na quenda de tarde. Sí que é verdad que ten un contrato de 2 meses, non sabemos que vai a pasar, pero sí que é a primeira vez que pasa isto. Non sabemos que vai a pasar se en algún momento esa persoa pois ten algún permiso, pero bueno, polo de agora empezou a traballar onte. Realmente, para que haxa un equipo completo, faltaría o PSC que nos recibe na porta para que se abra esa porta. En eso non poden decir que é por falta de persoal, porque os PSCs que teñen formación de auxiliar administrativo son listas moi longas que nunca se acaban, as listas que hai para eventuais. Co cal, o que nos dice que estamos no bo camiño, temos que seguir presionando para que este cambio que fan como de unha forma irregular se establezca facendo como calquer PAC, que hai turnos de 17 horas de persoal tanto de enfermería como persoal médico como persoal de servicios xerais. Afirmou que se trata dunha boa nova que por fin haxa unha enfermeira na quenda de tarde, xa que unha das principais problemáticas do centro de saúde de Rianxo son as saídas a domicilios ou accidentes. O grupo a médica e a enfermeira, si ten que marcharse unha das que está atendendo, ten pacientes citados, pois esos pacientes teñen que esperar a veces máis de 2 horas. Por eso nos insistimos en que ten que ser un equipo completo. Bueno, pois desde onte hai unha enfermeira, polo de agora por 2 meses, pero temos que seguir aí. Entonces, por eso, quero pensar en positivo, que ante que parezca que non sirve para nada, temos que seguir molestando para que eso se convirta en algo, en un PAC con esa porta aberta, vale? Temos os outros puntos, que é o tema da ambulancia, que só traballa 12 horas ao día. Justamente está pechada cando está aberto o PAC, que tampouco ten moita lógica. Agora tampouco se conta co reforzo en pediatría, polo que na actualidade só hai un profesional desta rama no centro de saúde. Entonces, bueno, temos que seguir aí, pero pensar que no tema do PAC, que foi polo que iniciamos as movilizacións, non podemos deixar de movilizarnos porque non está aberto o PAC como tal, pero o feito de que agora tamén haxa unha enfermeira de tarde, polo menos, contratada nos primeiros 2 meses. Tamén empezamos así co médico, a médica de tarde, ¿no? Que cando empezaron non sabíamos se iba a durar moito, pero sí que é verdad que desde marzo de 2025 a gran maioría das tardes estuveron cobertas por un médico ou unha médica para atender urgencias, salvo algunha incidencia de cobertura puntual. Pois ahora teremos que comprobar que pasa o mismo co persoal de enfermería, e o seguinte paso é que contraten a personal de servicios xerais, que personal administrativo, e que a porta do PAC se abra e que xa seamos un PAC como calquer outro. E lembrou que en Galicia só hai 2 PACs que non teñan atención dende as 3 da tarde dos días laborais, Rianxo e a Pobra do Caramiñal. A veciñanza que se concentrou ás portas do Centro de Saúde de Rianxo deixou claras as súas peticións. Queremos máis atención primaria.